Os interesados en optar a algún dos postos vacantes no mercado ambulante de Boiro xa poden presentar no Rexistro Xeral do Concello a solicitude para concorrer á licitación. Son en total 15 postos, 2 de alimentación, 3 de froitas e verduras, 3 de complementos, 6 de téxtil e calzado e 1 de plantas. Que vamos sacar pois a licitación os 15 postos que temos vacantes no mercado de ambulante aquí de Boiro. E bueno, a partir de hoxe xa se pode pasarse polo Ayuntamiento a presentar a solicitude. O obxectivo é encher os ocos baleiros que foron quedando no mercado dende que en 2019 se trasladará a Avenida da Constitución para seguir ampliando a oferta e dinamizando todo o tecido comercial da vila. Mercado ambulante aquí na Avenida de Constitución que sirve de polo de dinamización do noso mercado local, do noso comercio local. A verdade é que foi un éxito a finales do 2019, unha vez que entramos no goberno, trasladar de novo o que é o mercadillo ambulante hacia aquí, hacia o centro, porque está claro que dinamizou o comercio e o que estamos facendo agora simplemente é cubrir aqueles gocos que durante ese período foron quedando baldeiro por unhas circunstancias ou outras, ou ben por xubilacións ou por cese da actividade das persoas que ocupaban eses postos de licitación. O prazo para a presentación das ofertas é de 15 días naturais. Os pregos e toda a documentación relativa ao procedemento pódense consultar na web municipal boiro.gal.